Dixen boas tardes, gracias por estar aquí. Eu cada persoa que acude á presentación dun libro clasifico nun punto superior. Sí, en serio, porque, bueno, eu opino que o libro foi o maior descubrimento da humanidade en toda a historia. Foi moi importante o lume, foi moi importante a roda, foi moi importante a aviación, a electricidade, pero o libro foi o que levou os coñecementos e os puxo a disposición do público, porque se non houbera habido o libro, imaginádevos o que houbera pasado, como se difundían, ainda que tamén me gusta recordar que cando apareceu o libro tampouco foi ben recibido por todos. Os sabios griegos estaban en contra, sobre todo Sócrates, porque decía que ahora ao escribir as cousas a memoria iba a desaparecer, porque non facía falta. Bueno, quer decir que os sabios tamén se equivocan, isto está claro. Entón, despois do libro quero falar do autor, despois de falar do libro en xeral, porque bueno, vamos a ver, cada tema que trata este home, se o coñeces antes e logo lees o que escribiu sobre ese tema, seguramente cambias ou potencias máis o que pensabas. Viña pensando para aquí, viña acordándome de Río Barja, do geógrafo, que cantas veces habrei feito o camiño, o traxecto da Coruña a Lugo, que son Lugo, pero fixeno con Río Barja e aquel era outro camiño. Cada montaña, cada río, era un descomento distinto. Cantas veces habrei estado eu cas vacas, cando era pequeno iba cas vacas, pero cando li Memoria da vaca amarela, pois ten outro concepto do papel das vacas. Estou escribindo algo agora e digo, as vacas antes éramos dos animais domésticos cando os animais colaboraban ca persoa. As vacas xa non digamos, era clave, pero hasta os cas servían para cuidar o ganado e para defender a casa. O gato cazaba o rato. Ahora que as mascotas son elas as que levan toda a historia. Entón, eu, de verdade, cando leo algo que escribeu Afonso, teño unha dimensión, cámbiame a dimensión. A mí me gustaría, aquí hai 4 frases que cito primeiro do libro, que me identifico con elas, e di, a imaginación non é a capacidade de inventar, senón a capacidade de desvelar o que existe, de difundir o que existe. Claro, pero o que existe, a veces, que non coñece. Isto mesmo que estou falando das vacas, eu coñecía as vacas, pero non coñecía a dimensión da vaca amarela, toda chula que veo aí, que non traballaba, as rubias galegas aí a traballar, a dar leite, e ela toda... Eso son as pintas, que non traballaban eran as pintas, non? As pintas, non, a rubia sí, a rubia era que traballaba, dimo a mí. Pero, bueno, desgraciadamente as pintas tamén hoxe teñen máis problemas, porque están encarceladas. Hai outra frase que di, na medida en que realmente poida chegar a superarse o pasado, esta superación consistirá en narrar o que sucede. Narrar o que sucede. Bueno, pois eu, para min, Afonso é unha das persoas, o digo, estarei equivocado, pero eu digo sempre o que penso, que mellor conoce a sociedade galega. Entonces, todo isto que estou contando creo que ten que ver con isto, que ten un coñecemento. Mire, ahora ven má cabeza
cando escribiu sobre o piloto. O piloto había estado aloxado na casa do meu avó materno. O sea que, mentras eu era pequeno, non me contaba nada do piloto, era imposible. Cando morreu Franco, é cando me empezaron a contar cousas do piloto. Bueno, pois eu pensei que sabía moito do piloto, e entonces leo o libro que escribiu este home e digo, pero se eu sabía 4 cousas. Entonces, de verdade, cada libro que escribe este home é unha ensinanza que a mí me gustaría que todos os galegos, porque é unha visión profunda do sentimento, da alma de Galicia. E por eso, cando empezas a lelo, conocer un tema, tes unha idea, pero cando acabas de ler sobre ese tema, seguramente varía moito. E acabo con esta frase que dice: o escritor, por definición, non pode porse ao servicio dos que fan a historia, senón ao servicio dos que a sufren esa historia. Por eso aquí tamén me xurde agora outra duda. Vai ser a primeira vez que vou dicir o que vou a decir. Eu, na afición, creo na afición, todo o que escribe, afición significa que hai que ter cultura, que hai que ter moito dominio do léxico, e está ben. Pero eu, hai 50 e pico anos, enseñaron unha frase que me quedou grabada, e esa frase di, xeron en Madrid, vale la pena ler un libro si del extraes unha única razón útil e provechosa. Entonces eu, o libro exixolle moito máis que solamente entreter. E o que iba a dicir é que o libro que máis entretén de todos ten solamente 40 páxinas, a dimensión é 9 por 13 centímetros, chamase unha baralla de cartas, entretén un montón, pero eu creo que timos que aspirar que o libro vai un pouco máis alá. Non teño nada en contra da baralla, que xoguei moitas veces, pero eu, o concepto que teño do libro é moito máis que sirva para entreter. E estes libros, a afición é relativa, a afición está sempre sementada na sociedade, no povo. Entonces, cada libro a mí me parece que enseña moitas cousas. Por falar do libro, timos o autor, timos un experto, falando moito mellor que a min, ademais, de verdad que veño con os viaxes horribles de combinación. Tamén, como aquí todos os dos cultos, seguramente non me fai falta, pero hoxe, para facer unha reserva dun billete, para sacar isto, para sacar outro, se non entras nas redes, e que estás perdido. E iso, pero menos mal que cheguei co tempo xusto. Gracias, espero que leades o libro, que vos guste, e se digo unha cousa, tamén se me pode interpretar de moitas maneiras, pero a min, cando vou a presentación dun libro, me encanta que mo firme o autor. Ten outro valor. Isto non se pode. Bueno, pois que firmes moitos sempre. Vale, gracias a todos e ahora Manolo Xestoso. Bueno, pois nada, grazas por estar aquí, grazas a Cartabón. Moitas grazas a Cartabón, creo que xa se dixo moitas veces que é un activo cultural desta cidade, pero creo que hai que repetilo. Non se me escoita ben aí. Bueno, o que teño que dicir do militante é que non sei por que Alfonso confiou en mí para presentalo, igual cando acabe xa está arrepentido, pero en todo caso teño que falar e falar ben. Non estás obrigado. Pero non quedáramos Non había despartamos. Os que leades o libro despois de vir aquí, veredes, e os que coñecedes a obra de Alfonso, que hai un cambio de rexistro. É un libro bastante diferente do que ten escrito até agora, quizáis porque prácticamente a súa primeira novela urbana, e aí cambia moito. E a min gustaríame falar de tres cousas. A primeira, que un Vigo
querible, é un Vigo amable, o Vigo que retrata. É un Vigo moi duro tamén, pero xa que estamos aquí, todos coñecemos unha cidade dura, áspera ás veces, difícil de vivir nela en moitas ocasións, pero casi non a cambiaríamos por ningún outro lado. Esa relación coa cidade creo que se ve moi ben, hai unha presenza do mar que está prácticamente en todos os capítulos, en todos, o inicio de todos os capítulos fala do mar como da cidade, como unha parte do mar, e achégase a unha realidade que, volvíamos ao mesmo, é dura, pero é amable, ao mesmo tempo amable de amar, non de amabilidade. E ao mesmo tempo achégase con algo que eu xa lle coñezo a Afonso dende hai moitos anos. Hai unha triple mirada aí. A min, lendo o libro, recordábame moito a esas novelas que, aquilo que se chamou non-fiction novels, aquelas novelas de non-ficción. Non tanto polo estilo, sino pola forma de achegarse. Esa forma de achegarse, eu creo que é a combinación de tres cousas. Está por un lado o literato, está por outro lado o xornalista e está por outro lado o militante. Hai unhas ganas de falar da realidade máis próxima que se ve desde todos eses ángulos, e iso axuda a ver todas as contradicións coas que se encontra tanto o literato como o xornalista como o militante. Reflítese moi ben unha realidade que máis ou menos aquí, xa somos todos talluditos, todos recordamos, son os anos da crise, os anos da caída de unha tal Caixa Sur nunha cidade que se chama A Oliva, e todos sabemos que hai unha parte que os cidadáns da pé non coñecen e que os xornalistas se asoman. É fácil ver cousas, é fácil recoñecer cousas, pero tamén ter cuidado, non é tan fácil. É dicir, hai cousas que son moi obvias, por exemplo, a Oliva, pois casi todos vamos a ver en Vigo, pero hai outras que se insinúan, porque os xornalistas ás veces non podemos dicir todo o que sabemos, e entón temos que insinualo, deixalo ver sen declaralo directamente. Creo que iso Afonso nesta novela fai moi ben, non? Deixa ver, primeiro xa, conta as cousas directamente, conta moitas cousas directamente que non se contaran até agora na ficción, pero ademais deixa ver outras que son quizáis máis difíciles de captar, que, bueno, que paga a pena pararse un pouco a pé de páxina e pensar cales son as posibles conexións que teñen os personaxes coa realidade. Hai outra faceta, a novela chamase O Militante, aínda que o protagonista xa non é militante cando se desenvolve a trama, un ex militante, digamos, pero que ten unha grande responsabilidade de repente, ten un cargo que é que o escollen presidente da comunidade de veciños. Non vou rir, porque aí se ve, eu recordo, había nunha novela de Doris Lessing, fala dun presidente dos anos 60, O Caderno Dourado, unha novela, bueno, que seguro que todos listes, na que un presidente africano que acaban de descolonizar está en Londres en unha conversa, botanlle en cara que as cousas, bueno, pues non están funcionando como se prevía con isto da independencia, e el responde: a xente non sabe o difícil que é que os autobuses cheguen a súa hora. É dicir, no momento en que tes que organizar a un grupo de seres humanos, as cousas sempre acaban complicándose, é moi complicado. E o militante, o protagonista da novela, empeza a ver moitas contradicións a organizar esa comunidade de veciños, que son o reflexo das contradicións que tivo que enfrontar cando militaba un sindicalista da banca, o cal tamén lle dá acceso a unha información que non temos os demais, porque está en contacto directo co sector bancario, que como todos sabemos é moi transparente, e que supoño que todos sabedes tamén que Alfonso foi director da nosa terra. Constame que tivo que negociar moitas veces con algunha caixa tamén, e que tamén ten información que probablemente vai ser moi edificante poder ver nas páxinas da novela.
Do bo que Alfonso xa falou Paco, entón non me vou a deter moito aí, pero sí que quizáis sea a novela na que mellor vin, creo que Alfonso fai unha literatura coa materia da realidade, dicir, as novelas dele están para explicarse, quizáis el mesmo, ou polo menos para explicarnos aos demais como funciona a realidade. Para min é unha forma casi de que a realidade galega se cree a través dese discurso literario, non tanto como explique como que a cree, e pareceme que é bastante necesario que o discurso que el monta aquí trascenda dos poucos lectores que se acercan ás novelas últimamente e que chegue á sociedade, porque é unha forma de ver o que pasou durante anos, que bueno, que até agora non se contara desta maneira. Eu antes falaba do novo xornalismo, daqueles xornalistas que se fixeron escritores porque non podían contar nos xornais o que querían contar, entón presentábano en forma de ficción, pero hai unha diferenza. Normalmente había unha parte de cinismo en todos aqueles escritores que aquí non está. Aquí está o que lía Paco, aquela cita de estar de parte dos que sufren a historia, non das que fan. E non podo revelar nada máis para non estropearvos a lectura da novela, claro. Pero bueno, en todo caso, creo que agora toca a Alfonso desmentirme e levarme a contraria e defenderse de todo isto que estou dicindo. Cando estaba repasando a novela, mandeille a un amigo empresario en Madrid, bastante importante, porque quería contrastar algúns aspectos que poñía aí dun capítulo, se fora así ou non fora así. Chamoume por teléfono e díxome: sabes que este libro non é para facer amigos. Dixo: eu penso que eres bon rapaz, pero cada vez que te posa a escribir tes un peligro de carallo. Bueno, isto era o que me dicía máis ou menos o meu pai cando empecé a escribir. Sempre tuve un peligro. Mirade, a primeira cousa que escribín foi aos 7 anos, unha copla. E resulta que a copla contaba os amoríos dun veciño, do Vicente de Pena, que era o máis amigo do meu pai. E eu iba relatando a copla por un lugar adiante. Empezaba a copla así: xa acabou o inverno, agora ven a primavera para lle devolver a honra á filla da ballestera. E claro, o meu pai colleu o papel e rompeu-me, dixo: pero onde está? E cando empecé o xornalismo, pois o meu pai decía: pois ti ainda non debe ser tan mal rapaz porque tes uns amigos vos, pero cada vez que escribes eu non sei como non te matan. Bueno, con esta novela o que pretendo non é facer amigos, sei, non? Pretendo solo conservar os que teño. Chégame. Por eso lle dou as gracias a Paco como editor. Eu sei que teñen medo con este libro. Teñen medo os máis novos. E teñen medo porque o leo algún abogado que non sabe de comunicación nin deso nada. Como non saben nada, eu, despois de 42 procesos, algo sei de comunicación e dos riscos que podo correr, non? Tamén darlle as gracias a Manolo co traballo que ten por prestarse a isto. Eu non teño que levarlle a contraria en nada, porque ademais, se non estuvera de acordo, valeríanme para recapacitar. Darlle as gracias tamén a Cartabón, que isto é a segunda casa nosa, e a todos vos e a todos aqueles lectores que me son fieles desde hai moitos anos, e que son tan fieles que eu teño o privilexio de chamar a editorial e dixo: eu teño un libro para maio, e o libro sabe en maio, e sale. Eu creo que poucos escritores teñen este privilexio hoxe en Galicia de poder ser eso. O Paco di: aunque non vendéramos, publicábamos igual, pero eu sei que está contento cos que vende, non? Así que moitas gracias, sobre todo, por estar aquí. E agora partamos unha cousa
as preguntas non as patamos, pero patamos o Manuel e eu, como é xornalista, que il vai facer preguntas e eu vou tratar de contestalas. Claro, porque a mí sempre se me dá mellor preguntar que responder. A primeira pregunta que se me ocorre é cantas cousas tiveches que deixar fora ou quixeches deixar fora? Eu ningunha. Eu non deixei ningunha fora. O que deixou Martiño Domínguez moitas cousas fora. Porque claro, Martiño Domínguez é o protagonista. É o protagonista. O Martiño Domínguez é o protagonista. E el fala. Metín moitas cousas que eu non tiña pensado meter. Pero que Martiño empeñouse en que había que meter. Claro, eu en principio quería facer unha novela máis social e contando a través dise posto tan importante de presidente dunha comunidade de propietarios da Rúa do Con, número 68, contar a crisis, contar unha historia diferente da cidade. Pero que o Martiño, según lle iba dando voz, o Martiño iba se lanzando. E o Martiño, como era político e foi militante, tiña ganas de falar. E tiña ganas de contar as cousas que il sabía. E que, digamos, porque se venderon as caixas, claro, hai cousas que Martiño mismo non pode contar. E iso foi a única que non contei, quen é o verdadeiro dono hoxe de Bankia. E isto non o vou dicir aquí da banca. Tiredes que intuílo. Eu só vos digo unha cousa, aunque me denuncie, non é o señor Escote. Isto é un home de palla. Porque o libro que ten é moita investigación detrás. Moita. E Martiño prestouse para contar eso. E foime levando, e cada cousa digo, bueno, e agora contamos o de Fenosa, e agora contamos os dos eólicos, e agora contamos o que pasou con isto, e agora contamos a ruptura do nacionalismo en Amio, que foi moito antes, e agora contamos esta reunión, e agora contamos isto, e agora contamos que pasou co plan urbanístico da Oliva, e agora... E claro, como Martiño xa non militaba, e tiña gana de falar, e rompera cos seus antigos camaradas, pois arrastroume da novela a contar todas esas cousas que eu tiña investigado e que moitas delas non tiña pensado meter aquí. Algúna que me apetecía contar, non poden contala porque o Martiño non podía contala, non quería. E se non quería, pois non podía. Eu non podía, non podes... Porque hai unha cousa que é básica. Un ten que ser, cos seus personaxes, ten que ser honesto, sobre todo. É que se non eres honesto con personaxe, a novela caise. Non é creíble. E eu trato de ser honesto con todos os meus personaxes. Claro, a Martiño non había cousas que non podía contar. Claro, se Martiño se vai dunhas organizacións e tal, o Martiño non pode ser compangueiro. O Martiño ten que ser, ademais, crítico, non? E el foise dunhas, foise doutras, e é crítico en todas, pero que é lógico. Eu non podo poñer o Martiño, aunque pensen os meus camaradas da UPG, que son moi críticos con alguna cousa, eu non podo, con Martiño se marcha dunha organización, que os poña ben. Digamos, por así dicilo, non? Pero, bueno, eu, como o Martiño é un militante que se expresa, eu non podo expresarme, ademais, como o Martiño, porque eu son militante, como digo Manuel. Pero é que eu nunca ocupei un cargo para nada, nin estuve nun organismo, nunca me propuxeron, nin fun nunha cousa electoral, nin nada. Eu fun un militante moi vello, profundamente indisciplinado. Sí. E por eso nunca tuve un cargo, nin o pretendín, non. E claro, eu a perspectiva de Martiño non podía ser a miña, porque el sí que foi un dirixente importante, non? Eu aí, claro, Martiño exprésase dun xeito que eu non podría expresarme. Claro, porque a xente que está nos organismos e que está da cousa ten unha visión diferente de ver as organizacións cos militantes de base, porque teñen tamén outras responsabilidades. E moitas veces unhas responsabilidades é a cohesión mesmo da organización. Igual non é unha cuestión de ter responsabilidades exclusivamente, sino tamén de ter información. De aí ti sabes bastante, despois de non sei cantísimos anos... Bueno, sabe como a canto levamos algúns.
na novela sí que se ve moi ben que o manexo da información é o que dá o poder. É dicir, hai determinadas manobras que faen os sindicalistas, os partidos políticos, os empresarios, os donos da banca. É dicir, aquí queda moi claro que o manexo da información é o que realmente dá o poder de facer ou de deixar de facer determinadas cousas. Canta inocencia houbo, por exemplo, na venda de CaixaSur, o famoso banco de Oliva. Eu creo que o nacionalismo fomos sempre moi inocentes por boas persoas. Nós temos un xeito de ser unha cultura que para moitas cousas é moi ríspida, do trato personal e tal, pero do plan xeral o nacionalismo, a cultura do nacionalismo é de boas persoas. E de non de pensar por demais son como a nós. Me ten pasado dicir, non, mira, que van facer isto, que tal, e pasar alguna información e non o creer, non xo creen na propia organización. Digo, non, isto non pode ser. Ou está detrás, ou aí está de cousa. Non, a organización pensan que agora fomos aprendendo. O tocar poder, o estar dos concellos, o estar do cousa, fomos aprendendo como se chegaba, pero eu acordo de cando chegamos aquí en Vigo a alcaldía, aquelo era tremendo. Porque dicían, non, porque isto xoga así, claro. E aí hai unha cousa, por exemplo, do plan xeral que se trata aí, que o presidente de CaixaSur chama a Martiño Noriega, que é do comité de empresa, e lle di... Martiño Noriega. Martiño Noriega non, Martiño Noriega. Era outro. Podía ser, non? E lle din, vamos facer isto. Este é a xogada do PSOE, por detrás están isto e tal. Pero non o creen. Non creen que eso sexa así. Pero eso pasou na Coruña, cando empeza a campaña contra Domingo Merino. Eu tiña información dunha persona de tal, e o secretario de Domingo Merino era Luís Eireo, o palleiro, que despois estuvo do Bloque, e lle digo, mira, tal, van chimpar a Domingo Merino porque houve unha reunión en tal edificio tal, estaban tal, e din que teñen que votalo por o plan xeral, que non poden permitir este plan xeral. O palleiro, bueno, os do Bloque estades en contra de Merino, o que non queredes votar foi vos, tía, Ángel Pintos, e non sei que, non sei canto. En todo caso, os 3 anos, ou os 3 meses, Domingo Merino ten que dimitir. Pero que non se enteran, nin porque ten que dimitir, no que hai por atrás, nin se enteran, nin siquiera o que pasou. E eu aviseinos, e les tiñan un vídeo contra Domingo Merino. Isto non se sabe. Un vídeo onde o acusaban de homosexual, etc. Puñeronlle de riba, cando dimitiu Domingo Merino, isto non saliu, e ainda, nunca, e lle dixeron, ou dimites ou sacamos o vídeo este. E Merino, que tiña a mai, que era unha persona como era, pois decidiu dimitir. E entraron como entraron, e fixeron un plan xeral novo, Paco Permutas, todas as permutas do Corte Inglés, toda a cousa que se montaron, e hai moitas fortunas daqueles anos. Claro, pero iso, cando aviso eu ao meu parente, se enfada comigo non o cree. Non, pero isto pasou ao longo de moitos destes anos, pasou. Que as organizacións, hai os do PP, esta xente, os do PSOE, xente como Pepe Blanco, manexaba a información, pero totalmente. Claro. E aquí eu dixenlle unha cousa de Carlos Príncipe. Carlos Príncipe dixome, mira, este talón 154 millóns de pesetas deronmo por a urbanización da calle Coruña e tal, e eu con isto paguei a sede do partido. Me dá unha fotocopia, vou onda Pepe Blanco e lle digo a Pepe, tal, ti que tens que dicir desto? E dime Pepe Blanco, foi certo, pero pucheiro, tú que pensas? Que eu non teño blanqueado isto ni nada? Non, bueno, home, tal. E dixo, non te preocupes, que Carlos Príncipe non volve a abrir a boca. Non volveu a abrir a boca. O día contra Pepe Blanco, digo, Pepe, e que fixeches? Non, mandei 4 investigadores privados, fixenlle todo, chamei no Ike a Madrid, puxenlle diante, digo, que abras a boca, saco isto. Digamos, que a política,
o nivel que se move o nacionalismo, o nivel que se move o PP e o PSOE non ten nada que ver. Nós somos unhas almas cándidas. Ou como diría Francisco Carballo, unhos beatíficos varós, que era a palabra dil, non? E isto é o que trato un pouco do libro tamén, con datos reais e datos concretos e ficcionado, é que démonos conta como se xoga aquí e como se xogan as cousas. E claro, e que non é como non lo contan, para nada. E cando se destruye o plan eólico, por que se destruye, que reunións hai, quen está detrás, cando non deixan comprar Fenosa, quen está detrás, como se xoga todo eso. Claro, ou como se rompe o bloque. Claro, en Amio. Bueno, que as maniobras viñan moito antes. E eran moi concretas, e eu dou, digamos, reunións que son certas, xente que pon cartos, etcétera, etcétera, non? Isto está aficionado todo, pero os datos son reais. E nadie me pode dicir dun dato que dea que isto non é real, porque o podo demostrar. E sei que non vai gustar. E digo, aí tamén moitas veces Martiño, que se integra outra vez como militante e é da xente que quere unir outra vez o nacionalismo, pois tamén moitas veces se corta a hora de falar. Entenderedes que me dea medo facerlle outra pregunta. Esta é un coloquio aberto a todo mundo. Se algún de vos quere preguntar algo, adiante. Se non... Ou matizar, ou levar a contraria. Ou levar a contraria. Paco. Non lle vou preguntar. É que é tan arriscado o que fai este home que eu son socio da Ópera da Coruña e vai un señor que conoce moi ben os Escotet que a última vez que fun estou a punto de preguntarlle, vamos a ver, Escotet é de verdad o quinto home máis rico de España ou é pois co que acabas de dicir hoxe o venres que é o teleconcerto vou yo preguntar non sei o que me contestará pero que yo vou preguntar é de verdad como que podes facer regalar a novela tamén para ver que... sí e bueno, isto en plan de broma un pouco pero o presidente da comunidade, o Martín Estet, é eficaz o tío, se fostes alguna vez presidente da comunidade, led o libro porque seguramente cometestes moitos fallos. Isto é moi bon. E bueno, comentarios, de verdade, o de Escotet sí que o teño clarísimo, porque conozco xente moi ligada. Entonces, a ver. No, a mí que me expliquen, como a Caixa Galicia, o Banco Galego, é o único banco, ou únicas caixas de España, que se lle vende a un señor que nadie o conocía, que vende fora e que non sabemos que relacións ten. Non é como pensa o Bloque, que foi Feijóo. Feijóo foi unha vítima, non tuvo, mira, digo así, non tuvo nada que ver. Ya meteron por atrás e por adiante. Así. É claro, nós da comisión, eu asistín á comisión do Parlamento e dando a tabarra con Feijóo. Pois non tuvo que ver Feijóo nesta. Si Montoro, é outra cousa. Pois este señor que lle vou falar xa me anticipou que non poñas en contra que despois Escoté non che vai dar crédito. Ten cuidado. De que explicoume de Escotet que era fillo duns emigrantes asturianos que foron a Venezuela, que traballou moito, que estudiou e traballou e conseguiu unha gran fortuna. Eso contoume hai 2 ou 3 anos. Pero agora teño que facer a pregunta clave, pero ben, este é de verdad é dir ou é de outros que xa que nos imaginamos. É moi duro. Bueno, perdona por... Se non preguntades nada, pregunto eu, sí. No libro faixe unha... Eu creo que moi interesante para todos os que estamos aquí, todos os que somos de Vigo, porque faixe un repaso de... Bueno, do labor das organizacións nacionalistas,
co foco posto en Vigo, que é algo que non adoita suceder. Actualmente estamos falando sempre de outras latitudes, non? Por que crees que non que non resalta o labor político que se fai na cidade máis grande do país? Porque se cadra, primeiro, é que houve moitos conflitos. A min o que me doi do nacionalismo é unha cousa, e non normalizaremos nada hasta que a xente que se marcha do nacionalismo deixe de falar mal das súas organizacións, das que estuvo. Hai unha cousa que non entendo, que é ti axudaches a levantar un movimento, axudaches a levantar un sindicato, axudaches a levantar unha organización, tu veches unha entrega de X anos e cando te vas por X son os teus enemigos. Eu non entendo esta forma de comportarse e esta cousa que imita, non entendo para nada, nunca entendín. Marchaste, eu creo que tamén por a parte nosa timos outra cousa, outro déficit, que é que nós tamén timos que poñer en valor aquelas persoas que se cadra militaron solo 3 anos ou 2 anos, pero que se cadra tuveron daqueles tempos un papel determinante. E reconocerlles ese papel, bueno, cada un marcha, se volve, según as circunstancias vitales, as circunstancias... A mitad da xente que se marcha non é por discrepancias. A mitad da xente que se marcha é que o militar é moi duro. Ser militante das organizacións nacionalistas, tanto da clandestinidade como agora, digamos, do Bloque ou do UPG, é moi duro. E tens que estar dando a cara, tens que ter unhas posicións moi determinadas. E a xente márchase moitas veces argumentando subterfuxos, me entendes? Para non seguir militando, para que lógico, digo, bueno, eu xa dei todo o que tiña que dar estes 4 anos e seguide contando comigo, pero isto non se produce. Non, eu acórdome dunha villeta que fixo no 78 da nosa terra Chiche Campos, dicía: que puta é a vida dun militante nacionalista. As 12 reunión de Erga, as 4 reunión do partido, as 6 reunión do grupo cultural, as 10 pegada, non, as 7 pegada e as 10 facer carteles. Non, que era a viñeta así, claro. Pero a realidade era esa. Moitos anos de moita xente que se queimou. Pero timos que entender que aquí en Vigo houve todos uns procesos do nacionalismo. Vigo é unha cidade moi dura. Vigo é unha cidade moi dura, cunhas características tamén moi determinadas. Vigo non tiña un centro, non ten un centro cohesionado. Vigo ten moitas parroquias. Vigo ten unha forza sindical moi grande, e iso chocou e choca, e chocou sobre todo nun determinado momento con posicións que se consideran máis institucionais. Claro, isto tampouco foi entendido, ou entendido moitas veces, que cada cidade, ante o conxunto do nacionalismo, ten que levar unha política propia. Vigo non pode ser a mesma que a Pontevedra. Ahora, os de Pontevedra, cando non tiña o Bloque ningún concellal aquí, non pode descalificar a política de Vigo porque fora mala, porque ahora xa estamos vendo que se revertiu, non? E iso ocurre moitas veces. Eu acordo cando o Manuel María decía: aí que temos do nacionalismo 2 problemas. Timos os problemas dos do Morrazo, que comen tanto peixe, que teñen moito fósforo e non razonan o xeito. E despois decía: e timos os problemas dos das rías, porque dalles o vento e tamén enseguida se marean e non saben para onde van. Era a cousa de Manuel. Manuel podía dicilo, eu podo dicilo ahora aquí, pero se o digo por aí, pois cada enfadase. Pero ese é así, cada zona, cada cousa ten a súa idiosincrasia. E Vigo é moi diferente. Eu que corrín moitas veces todo o país, e chegou un momento que conocía a militancia porque iba a dormir ás súas casas, iba de todas as comarcas, e veía que Vigo era tremendo. E ademais ibas por aí e sempre te estaban dicindo: pois os de Vigo e tal, e queixándose pero que non me estou falando de agora, estou falando dos anos 80. Bueno, e cando non che decían: a célula da nosa terra, esa, hai que disolvela e mandarlos todos para casa. Digo, vale, era así, pero estou falando dos anos 80, non dos anos agora, é unha constante, non? Sí, pero bueno, pero
chama atención, non? Que un proxecto de país ten que ter, polo menos ter previsto un lugar, non digo de privilexio, pero sí de eixo das políticas que se fan na cidade máis grande, non? Sí. Aquí queda claro que é unha cidade efectivamente moi contradictoria, pero que tamén, igual que hai forzas conservadoras con moito poder, tamén hai un poder sindical, hai un poder obreiro, hai unha mentalidade expandida, como se puido ver nas últimas eleccións, que, bueno, que ás veces dá os seus froitos e que tamén sirve de bastión ante Millán Picouto, cando tiñamos a reunión culturales daqui dos anos 70 e pico, dicía, aquí o que temos que é disolver Santiago. Cando había comido o Millán, e eso que era o Millán é poeta, non? Algúns de vos conoceste lo que era máis moi tranquilo, non? E tal, é dicir, porque o Bautista sempre puñía pegas, sempre tal da cousa, depois estaba Manuel María, estaba Darío, estaba así unha xente tal, e xa cando Picouto se enfadaba, dicía, é que o que temos é que disolver Santiago. Pois, moitas cousas son así, desde Santiago vese as cousas de outra maneira, porque teñen outras funcións, está os núcleos das organizacións ben diferente as cousas, claro, é así. Pero que quero decir algo. Eu estuve en Madrid, estuve en Bilbao, País Vasco, e fíxeme máis galego que nunca no País Vasco, porque vendo como defenden os vascos o seu e o pouco que facemos os galegos por defender o noso, este é o problema. Non busquedes máis historias. O problema é a baixa autoestima que temos. Para min mellorou moito. Cando vine de Bilbao, o primeiro sorpresa que me real é que encontro na rúa, na carretera, conducindo moitas mulleres. En Bilbao non vía conducir unha muller, de verdad. A única muller que me pasou que tuve que adelantar a 210 por hora, pois era unha galega. Sí. Entonces, bueno, el mapa, tú non conoces el mapa mundo de Bilbao. Ti, en Taboada, de hecho, son uns datos que, como creo en ti, creo relativamente, pero tuve que confirmalos. Por exemplo, falando da poboación de Galicia, de Cataluña e o resto de España. Eu non sei se o sabedes, eu non o sabía ese día. Galicia, no ano 1900, tiña máis población que Cataluña. Doblaba. E Bilbao, o País Vasco, tiña 600.000 habitantes. 300.000 Vizcaya, 200.000 Guipúzcoa e 96.000 Álava. Pois eu creo que isto non o sabemos. Éramos, que tanta chulería, que tanta seguridade, si hasta aquí a Vigo viñeron cataláns, a veces traer prácticas non nada recomendables, precisamente. Entonces, a ver, cantos premios Nobel teñen os cataláns? Ou os vascos? Sabedes algún? Non teñen ningún. Perdón, non hai ningún. No, vou mal, vou por a verdade. Non che gustará, pero os vascos non teñen ningún premio Nobel e os cataláns non teñen ningún premio Nobel. E nos timos un. Bueno, pois, que defenestrámolo. Non hai que excluir Santiago, hai que sumalo, metelo, e aproveitarse do que nos aporta. Se somos poucos e nos dividimos, estamos uns, de verdad. Para mí o problema número 1 de Galicia é timos, a ver, a mulleres escritoras, a ver, que comunidade ten máis mulleres escritoras destacadas que Galicia? Buscade unha. Entonces timos que estar moito máis seguros do que somos. Non sei se queredes intervir, senón eu quería acabar tamén con, bueno, aquí hai tamén unha memoria sentimental, emocional, que se ven pequenos detalles como eses xacementos arqueolóxicos que desaparecen por culpa de que hai determinados intereses urbanísticos,
Bueno, como tardaches tanto en escribir sobre Vigo? Pois, hoxe preguntábamos do Faro, digamos que se me daba moito traballo encontrar temas. O que me dá traballo é descartar temas. Hai tanto que escribir e si tardei en escribir de Vigo, eu, entre outras cousas, é porque consideraba, e lle fixe unha promesa a Neira Vilas, entre outras cousas, non? Que tiña que retratar o xeito rural, porque se iba a perder, que había moito quen escribira das ciudades, pero que agora non se levaba a escribir do rural, e que tiña que deixarlo retratado. E, bueno, Neira Vilas díxome: eu creo que nadie pode facelo como a ti, e tens que me prometer que o faz. Eu creo que no rural, entre os diversos libros que teño, pois está máis ou menos retratado. E, bueno, pois dixen, agora é o couso de Vigo. Sobre todo, é que a min hai unha cousa así que me moléstame bastante, non? Moléstame bastante cando hai escritores que van de rompedores, que van de non sei que escriben novela negra ou pretendida novela negra, e despois fanlles homenaxes, e seguidiña poñenlles rúas e tal. E digo, claro, por que pasa isto? Porque non son críticos. Claro, e non é novela negra, porque senón, se tú, aos 3 meses de morrer, se che fan homenaxes desde o Concello, desde a Diputación ou desde a Xunta ou tal, bueno, pode ser bon escribidor, como decía aquel alcalde de Pontareas ou de Pontareas de Ponteceso, pero non eres bon escritor. Digamos, como decía Paco, bueno, é boa a baraxa e tal, pero non estás dicindo nada, non vas ao fondo da cuestión. Eu digo, bueno, teño que facer unha novela despois deste boom de Vigo, de la novela viguesa e novela negra viguesa e tal, de Loas a tal, digamos, eu teño que facer unha novela que leve a contraria a isto, que retrate outra ciudade, que retrate outros intereses e que retrate o que está pasando aquí, que non é as novelas que están en boga, que están salindo, etcétera, etcétera, e que as poñen todos os medios como, non sei que é eso, a novela negra e Vigo, tal. Logo vai parecer Xixón, aunque Xixón non tampouco escribiron novela negra, pero, bueno, ten un festival, non? E un pouco foi eso. Eu, algunas veces, pois escribo a contra, e fíxeno sempre do periodismo, se hai cousas que hai que contar, pois, bueno, pois non me gustan, hai digamos, unha corriente mayoritaria, pois eu levar a contraria con datos. Por eso digo que non vai gustar, e non vai gustar a moitos, pero eu creo que era a miña obriga de facer este libro contando iso outra historia, contando, por exemplo, que hoxe, pese as cousas do señor alcalde Abel Caballero, hoxe aquí quen manda é o capital da Coruña. Claro. E nos están dicindo la Coruña mala, Santiago malo, non, hoxe aquí quen manda é o capital da Coruña. E o novo Pexou faise, anularon o outro porque non estaban, según o presidente de Caixa Sur, que di aí a Martiño, porque non estaba posicionada Caixa Norte, non estaba posicionada unha serie de pregostes e trataron de anulalo. Eso é palabra de Galloso. Podo dicir tamén que esas palabras díxomas a min Galloso. Aparece que hai con o martillo, pero díxomes a min Galloso que moitas cousas das que están aí, pois, si que as vivín de primeira man, non? E isto o que pasa é que Vigo, pois, a comunicación e todo o que está pasando están dando un relato e unha imaxen, pero totalmente deturpada, pero que vai quedar pa aí. Se ademais os escritores que debía, eu non lle pido aos periodistas que sean héroes, ademais non teñen tempo, pero se os escritores en vez de escribir a realidade o que ficcionan é a outra ficción, estamos chevos. Porque aquí os escritores ficcionan a ficción. Eu non estou disposto a eso. Esa é precisamente o que eu dicía. Claro. En realidad a relación entre ficción e realidade aí é moi estreita, pero tamén moi descoñecida, e deixa paso tamén a que o lector pense, por exemplo, quen é o verdadeiro dono
da banca, non? Sí, claro. Supoño que ti, cando estabas facendo esta novela, estabas escollendo moi cuidadosamente que era o que deixabas en mans do lector e que era o que podías dicir así Sí, abertamente, como estás dicindo agora, vamos. Non só por decirlo abertamente, porque o lector tamén tes que dar a cousa que pense e que descubra por il e que teña varias lecturas. Hai lectores que chegarán a conclusións que eu non cheguei. Porque o propio eu cando lín o libro feito cheguei a unha conclusión de que non chegara antes. Eu son bastante intuitivo, e sobre todo o periodismo, non? E lle dou aí a un personaxe, lle dou 3 ou 4 páxinas, e cando fun ler de segunda digo, pero este personaxe, como lle dei tantas páxinas? Que tal? Pero, como estaba lendo todo xa, e digo, pero este personaxe está en todas as de Galicia. Está en todas. Do peche de Pescanova, do peche das caixas, dos parques eólicos, bueno, está en todas. En todas. E non sale nada. Non sale nada. Da voz de Galicia, do cambio da voz de Galicia, do cambio de rumbo. Estaba en todo e non sale nada, nunca se nomea. E digo, mira, intuición, deille, e xa está aí 3 páxinas ou 2 e media dedicadas a esa personaxe. Hasta eu, lendo do conxunto, me decatei dunha cousa que non me decatara. E supoño que o lector, lendo isto, pois me dirán, mira, e isto e tal, e eu digo, pois é verdad. Tes razón, pois eu non o pensara, pero... Porque o lector é máis intelixente que o escritor sempre. Eu creo que si, despois de todo isto que está dicindo Alfonso, non tedes moitas ganas de ler a novela, que non tedes sangue. Non sei se hai algunha pregunta por aí... Non, pechamos entón. Eu quería falar de literatura e falei de... Eu sempre... A culpa túa por escribir isto, No, é que eu acabo sempre dando un mitin político, eu non sei como fago. Eu non quero. Sí, oye, estaba pensando xustamente ahora eso. Eu non quero porque aquí... pensades que é política, non? A novela... pois ten moita coña en algunhas cousas. Sí, está mal que o diga eu, pero ten eso. Sí, además, efectivamente, eu creo que é novela política, declaradamente política, pero non é nada agresiva, unha novela que sí, ten moita coña, iba a dicir humor, pero en realidad ten coña, non... e ten moita retranca. Se non queres preguntar nada máis, eu creo que podemos Levantar a sesión.